Eu nací na casa de abuela. Nacíamos en aquel tempo casi sempre na casa da avoa, sabes? E ela vivía nas primeiras casas do antigo Juan Flores, nunha casa baixiña que facía de entrada ao que se chamaba Corralón. Miña nai era filla dunha mestra. A última escola que tivo miña avoa foi en Perillo. E estivo moitos anos por aí en San Vicente de Vigo, toda esa zona de Carral, no? Todo eso. Teño noticias de que miña avoa era unha represora. E miña nai escapaba, saltaba pola de noite para ir ás festas e montaba o cabalo e se escapaba á festa. Me teñen dito. O pai, lle preguntaban ao meu pai cando iba con ele: "Que vai ser o neno?" "Cualquier cosa menos guardia civil." Era un abnegado guardia civil que andaba, como decía él, detrás de los bandoleros, sabes? Meu pai, por exemplo, detivo a Manolito Bello, que vamos todos os anos ali ao cementerio a poñerlle flores, sabes? O ambiente familiar recordo que era moi cordial, sabes? A ver, en aquel tempo de nenos xogábamos con pelotas de trapo. Os anos da fame pasei, pero na miña casa, inda que éramos moi pobres, enormemente pobres, pero un guardia civil se facía sempre con algo que levar para casa, sabes? E eu salía co bocadillo á rúa e me daba vergoña porque os demais nenos miraban para o meu bocadillo, sabes? Puramente religiosa e orientados a salir de cregos, sabes? Xa me dirás ti que vocación pode ter un rapaz de 10 anos que vai ao seminario. Tiña 23 anos. Se pediron dispensa ao Vaticano para salir tan xoven, porque salíamos aos 24 anos. Eu era o máis novo do curso, con un tal Cal Pardo, que era da miña edad. Chego ali e eu me hospedo nunha casa particular que tiña unha tasca. Tiña un anexo á parroquia de Limodre que se chamaba San Juan, San Juan de Piñeiro. Eu me hospedo en San Juan de Piñeiro. O primeiro para o que me chaman, que quedou fixado na miña mente, é para asistir e, polo tanto, ver a unha muller que estaba forcada. Aí foi o meu bautismo, por dicirlo así, na parroquia. En fin, claro, estaba prohibido darlle cristiana sepultura, pero eu fixen que me saltei o dereito canónico. Bueno, eu facía todo o posible por pasar un tupido velo. Xa despertei algo ali. E despertei de contado e forte ao chegar a San Jorge e vin as diferencias sociales. Ali empezan os problemas serios, porque o meu despertar foi serio, sabe? Un día me entero de que o capitán general, que en aquel entón tiña un fillo jesuita, sale dicindo, sale da miña homilía, dicindo: "Isto es un atentado contra la seguridad del Estado". A min nunca poideron collerme nun fallo en doutrina da Iglesia ou na predicación do Evanxeo, o teño que dicir, claro. Eu recibía continuas visitas de amigos que se fixeron amigos meus porque ali cerca, por exemplo, na Plaza de España, había unha farmacia e arriba vivía Vicente Álvarez Areces, que veu de Asturias pois a aportar, a dirixir o Partido Comunista de Galicia, e se enterou das miñas prédicas e viña moito a falar comigo e a darme noticias do que pasaba en España, sabes? Porque el, á vez, recibía noticias de un abogado que viña continuamente de Madrid a falar con el. Xa me collían en cinta magnetofónica, me decatei deso, sabes? Xa me collían a policía. E despois houbo un movimento estudiantil, unha folga ou algo así, e fixemos unha homilía xeral en toda Galicia apoiando aos estudantes, sabes? E todo iso despois formaba parte do fichaje da policía, claro. A iglesia, porque me dicía meu pai, me dice Piñeiro que se estuvieras en Pastoriza ou en Arteijo, decía mi padre. Pero estás en San Jorge, a donde van as forzas vivas, o alcalde, o gobernador, a familia do gobernador. Eu confesaba a toda esa xente, sabes? En ese tempo é cando as comisións obreiras me gardan, tiran unha folla que clandestina, claro, que me causa un efecto. E digo: "Isto está moi ben. Los trabajadores hicimos las pirámides de Egipto y levantamos las maravillas de la humanidad e hicimos todo, as catedrales y las ciudades y tal. Y estamos sin sindicatos y sin nadie que defienda pues nuestra dignidad y tal". Eu collo esas octavillas e me poño a tiralas pola calle. Eu as tiña guardadas no caixón da sacristía. Me pareceron tan ben feitas, tan pedagóxicamente falando, que dixen, non me resistín. Me puxen e caían as otavillas por debaixo da sotana, sabes? Iban caendo. Pero non me decatei que detrás de mí viña un anormal policía da Brigada Político-Social. Digo anormal porque ni siquiera sabía cumplir ben co seu oficio. Que tardou en determe. De propaganda ilegal. E tiña razón, porque eu había tirado unhas octavillas de comisións dicindo que os traballadores non tiñan defensa ninguna. La sentencia, me decía Gregorio, Yo lo único que puedo decir de usted es que es una buena persona. Porque si digo algo más, en vez de un año, me pidieron un año, año y pico, creo recordar. Pues le piden a usted 12 años. Entonces fue un consejo y así actuó Gregorio Peces Barba. Entré con la moral un poco baja en la cárcel, ¿sabes? Pero yo allí me crecí. Salí como un hombre nuevo. Al salir de la cárcel, a hacerlo mejor. Fue cuando me apunté al Partido Comunista, para hacerlo mejor. En la primera celda que entrábamos, estábamos 3 días aislados en la celda de castigo. Veo un pez dibujado, símbolo de los primeros cristianos que padecían persecución. Y García Salve tenía un librito que se titulaba El pez. Y yo acababa de leer El pez. Y dije yo para mí: aquí estuvo García Salve, el padre, uno de los fundadores de Comisiones Obreras. Efectivamente, lo llevaron tres veces a la cárcel, lo raptaban, porque vivía con su madre y su madre no sabía dónde estaba. Y él se ponía en huelga de hambre en la cárcel para que le dejaran avisar, para que avisaran a su madre y tal. Era una cárcel normal y corriente, unas paredes altísimas, que a pesar de todo, los curas que estaban allí tuvieron tiempo necesario para reflexionar qué hacer, sobre todo para los que tenían para 50 años, le pedían 50 años de cárcel, pues por nada, a lo mejor por curar a un tipo que les llegaba herido de ETA o tal, que no sabían para nada que era de ETA, les llegaban a la rectoral y lo primero que hacían era curarlo y mandarlo al médico. Trabajando de viajante yo, vendía, representante de relojería y unos meses después de joyería, ganándome la vida, sí. Tenía de ruta todo el norte de España, afiliado al PC y bien, era el único partido que se enfrentaba a Franco, de verdad. Era mínima la contestación social. La que había era perseguida y muy poca. No te digo, yo voy a la cárcel con una baja moral, precisamente por eso, porque éramos muy pocos. Había movimiento estudiantil, por ejemplo, y había el despertar más de las clases medias, ¿sabes? Había en Ferrol núcleos Ferrol y Vigo llevaban la avanzadilla en la clase obrera, ¿sabes? Era un despertar. Estamos celebrando el 50 aniversario y muere Amador y Daniel. Y no es casualidad de que Amador le caiga en los brazos a mi compañero, el de Ferrol, famoso, Pillado, ¿sabes? Y va en primera fila, ¿sabes? Y dice Rafael: "Lo mataron". Sí. Los hechos de Ferrol para mí dejaron una impronta, digamos, indeleble. Acompañé a las madres de los detenidos. Porque después hubo múltiples detenciones a raíz de esos hechos. Y acompañé a las madres de los a hablar con el obispo de Ferrol. Por cierto, el obispo, al empezar a hablar yo, me dice: "O habla usted o hablo yo, o se marcha usted o me marcho yo". Con las madres de los presos. Nos loitábamos por unha democracia de máis contido, sabe? Unha democracia profunda, non unha democracia puramente formal, como era a que tivemos e a que seguimos tendo, sabe? En donde están moi acomodados o statu quo e o establishment. Sempre pensei que isto non debe ser unha loita individual, senón unha loita social. Por eso sempre iba arroupado e pretendendo organizar unha contestación social, porque o individualismo non leva ningunha parte. Sabe? Isto sempre foi o que tiven no meu cacume e no meu corazón. Tiña de amigo a un delegado do goberno que era Posse, que morreu. Posse, un home da dirección do Partido Socialista, éramos moi amigos. E cando había o 15M no obelisco, me chamaba: "Por favor, Nicanor, salir de ahí ya, porque el alcalde quiere echaros a palos. No le demos a la derecha ese triunfo. Salir de ahí ya". "Pois vai a ser que non", lle dicía eu. Pero por favor, Nicanor". Estaba empuxando. Dimos pasos atrás. Notables pasos atrás. Os medios. Hai unha frase en latín que di: "Gota cavat lapidem". Unha gota que cae continuamente va cavando e va orillando. E los medios de comunicación ejercen esa labor en nuestro cerebro y en nuestro cerebelo, en nuestro pensar, en la racionalidad y en nuestro sentir. ¿Sabes? Yo creo que mediatizan todo y siempre quedan restos, claro, que reflexionan, pero la izquierda pienso que tiene que reflexionar más y mucho más para acertar con una línea, con una línea. Que se requiere hoy, adaptada a los tiempos del hoy y del ahora. Parafraseando a Curros, si este é o mundo que eu fixen, o demo me leve. Hai moito que renovar e queda moito, fixemos moi poucas cousas. Queda moito por facer.